Nós dicimos aquí alto e claro: expulsar a Hassan Ali a Marrocos é expulsar a Hassan á morte, a tortura nos cárceres marroquís. E dixémolo unha vez e o repetimos: non se poden estar cos verdugos e coas víctimas. E está claro que neste caso, cando falamos da poboación saharaui, Marrocos é o verdugo, e non se pode estar cos verdugos e coas víctimas. E neste caso, a poboación saharaui é claramente víctima da hipocresía do Estado español e, incluso hai que dicilo, das autoridades galegas, cando estamos pola labor de conceder axuda humanitaria aos campamentos de refugiados, que está ben, pero despois non facemos todo o posible para que Marrocos ceda na súa persecución e na vulneración de dereitos humanos. Por lo tanto, pedimos desde xa que se rectifique esta postura e que cese a persecución policial a Hassan Ali.